pola mañá, seguidoras e seguidores da Ciencia e Feminino. Sabedes onde estamos hoxe? Sabedes de a que cidade pertence este mar? Hoxe faciliño, aínda que a ciencia e o coñecemento son infinitos e poderíamos estar en calquer sitio, hoxe vou volo poñer fácil. Vou volo poñer moi sinxelo, se me ides acompañando. Ah, que xa sabedes onde estou! Pois veña, vámonos!